Ata seis promotoras agardan en Pontevedra pola licenza necesaria para iniciar a construción de nova vivenda na cidade. Son as solicitudes recibidas polo Concello nos últimos tres meses. Pois veñen a confirmar o excelente estado da promoción urbanística da cidade, o bo funcionamento que ten, así como, bueno, pois o éxito dun modelo de cidade pensado para as persoas, pensado para residir nela, unha cidade dinámica, accesible, nova e con futuro. Serán máis de 260 vivendas en diferentes puntos da cidade, unha das promocións de carácter público, impulsada polo Instituto Galego de Vivenda e Solo. Situarase na Rúa Prado Novo, no barrio de Valdecorvos. Son 4 edificacións que é unha licenza solicitada polo Instituto Galego Vivenda e Solo para a construción de 4 edificios que suman un total de 74 vivendas no barrio de Valdecorvos. Conforman un bloque compacto de vivenda colectiva con locais comerciais en planta baixa e rochos tamén pois no baixo cuberta. Cara a antiga parcela de Tafisa mirando os promotores, un deles é unha cooperativa que construirá 56 vivendas. O outro tratase dunha promotora viguesa que impulsa o levantamento dun edificio con 60 vivendas. Comezan agora pois o periplo polos servizos municipais. A nosa intención é que se tramiten, pois como sempre, correctamente, que avancen pois para poder seguir a dotar a Pontevedra de novas vivendas que agardemos pois contribúan, non, a conter a subida dos prezos, neste caso pois pola vía do incremento da oferta. Na Rúa Peregrina, un edificio de 18 vivendas ocupará o solar que deixen os números 57 e 59 tras a súa demolición. Na Avenida Virxinia Pereira contemplase a construción de outras 33, mentres que entre a Rúa do Ouro e Domingo Andrade construirase un inmoble a dúas alturas de 22 vivendas.